Un momentito de silencio, porque vamos a empezar el acto y como lo transmitimos a través de la web de la región y de Telemiño, pues para que no entren ruidos. ¿De acuerdo? Gracias. Para ser algo en el mundo necesitas haber estudiado en New York, vivido en Berlín, trabajado en Tokio y protagonizado alguna película de Hollywood. Si no, no existes. ¿Qué prefieres ser? ¿Cabeza de rato o cabeza de león? La región. ¿Qué tal? Muy buenos días a todos, muchísimas gracias, buenos días y bienvenidos a este foro La Región que hoy tiene como escenario el Centro Integral de Loita contra o lume en el concello de Toén, precisamente desde donde le hablamos y precisamente desde donde saludamos también a todos cuantos en estos momentos nos escuchan a través y nos ven a través de la señal de Telemiño y de la edición digital en www.laregion.es. La verdad es que planteado el foro en estos términos significa varias cosas, varios escenarios o diseña varias posibilidades. Una, efectivamente, la propia actividad del centro. Otra, lo que fue las instalaciones que ahora mismo nos acogen. Y tercero, también el factor oportunidad para un concello del rural, pese a estar en el área perimetral de la ciudad, las oportunidades de desarrollo. Evidentemente, y el periódico así lo ha comentado en multitud de ocasiones, la merma de servicios incapacita cualquier posibilidad de desarrollo del entorno rural. Las apuestas, tanto públicas como privadas, deben de corregir precisamente esos escenarios. La Xunta lo hizo con una inversión de 3,5 millones de euros en este centro que abre un factor de oportunidad, abre un factor de aprovechamiento también y de recuperación de un viejo centro hospitalario. Allá por enero del 2012 se cerraba precisamente el centro psiquiátrico de Toén, que había abierto a su vez allá por el año 1959. Tenemos algunos datos, por ejemplo, más de 300 personas atendidas aquí y más de 100 trabajadores. En definitiva, ¿qué es lo que ha ocurrido? Pues evidentemente una merma importante de capacidad de servicios y también de generación de riqueza y de asentamiento de la población. Vamos a intentar precisamente en el foro de hoy dibujar varios escenarios desde el punto de vista sanitario, también de las emociones, de las vivencias y de los recuerdos, pero también del factor oportunidad, qué era y qué se abre precisamente con este escenario. Pues bienvenidos todos ustedes a este foro La Región, que tiene a nuestros invitados que irán sucediéndose primero en el saludo y después en una pequeña tertulia que vamos a tener la oportunidad de disfrutar con todos ellos para que recuerden también sus vivencias y para que proyecten, como decíamos antes, la imagen a futuro de este centro, que por cierto también visitaremos. Pues procede ya que escuchemos la primera de las intervenciones. Pido ya que me acompañe aquí o que suba al estrado, al atril, al alcalde del concello de Toén, a don Ricardo González, y después hablará pues el doctor Miguel Santalices, presidente del Parlamento de Galicia, y que tiene raíces profesionales que él mismo contará aquí en este centro de Toén. Muchas gracias. Por favor. Gracias, Antonio. Muchas gracias, presidente del Parlamento de Galicia, senadora dona Carmen Leite, director xeral de Defensa do Monte, xefe territorial de Medio Rural, autoridades locais, tenientes alcaldes do Concello de Toén, alcaldes que nos acompañan, querido Avelino, alcalde Amancio Cid, querido Amancio, doctor Manuel Cabaleiro, director e subdirector do periódico La Región, estimados asistentes todos e queridos veciños, benvidos ao Concello de Toén,
concretamente a San Pedro de Moreiras, onde nos atopamos ahora mismo neste maravilloso, importantísimo Centro Integral de Loita contra o Lume. Benvidos tamén a quenes nos acompañan, como decía Antonio, a través dos medios digitais de Telemiño de la región. Para quenes todavía non teñen o gusto de coñecer o Concello de Toén, Toén é moitas cousas, entre elas é Porta do Ribeiro. Se veñen de Ourense, a xente que nos acompañe ou que quera visitar a denominación de orixe vindo desde Ourense pola marxa esquerda, entrará en Toén, tocará a Ribeira do Miño, a denominación de orixe Ribeiro, en Toén. Toén tamén é berce de granitos de recoñecida calidade utilizados internacionalmente. Toén é un territorio aberto á innovación, como demostran nada menos que este Centro Integral de Loita contra o Lume, a Aldea Modelo de Trelle ou a colaboración nun proxecto Horizonte en materia de conectividade e geolocalización en situacións de emerxencias. Pero, sobre todo, este Concello Carón de Ourense é fogar de familias que valoran tanto a calidade de vida no rural como a proximidade á cidade de Ourense que temos a 10 minutos de onde nos atopamos. Gustaríame comenzar, se me permiten, dando as grazas ao Foro La Región por celebrar este interesante, sobre todo emotivo, como decía Antonio, coloquio que seguro que se vai enriquecer tanto desde dentro da mesa como de asistentes que temos no público. Se hoxe podemos ver e tocar valorar este centro é grazas a moitas persoas que naquel momento creeron nel, mostrando unha gran visión, capacidade de escoita e xenerosidade para que as tristes ruínas do antigo hospital pechado no 2012 se transformasen nun innovador e sólido proxecto de alto valor engadido e cheo de oportunidades, unha vez máis, como foi o sanatorio, para a sociedade local. Por iso, vanme permitir, e co seu permiso, gustaríame dar as gracias a algunhas persoas, especialmente, de forma moi agarimosa, ao presidente don Miguel Santalices, porque creo que todos o coñecen e non exagero nada se lles digo que foi o principal impulsor en distintos foros para que o antigo sanatorio se convertira neste Centro Integral de Loita contra o Lume. Moitas gracias, don Miguel. Ao conselleiro de Medio Rural no ano 2019, a José González, que escoitou a nosa proposta, xa con Miguel Santalices presente desde a primeira conversa, apostou e impulsou o proxecto do Centro Integral de Loita contra o Lume, chamámoslle CIL, normalmente CIL de Toén, de xeito extraordinario. Sen esa aposta firme e a súa implicación persoal, non houbera sido posible comenzar este gran proxecto. Tamén quero dar a gracia, como non, aos presidentes da Xunta de Galicia, a don Alberto Núñez Feijóo e a don Alfonso Rueda, por apoiar a proposta do seu conselleiro. Ao director xeral de Defensa do Monte, que nos acompaña hoxe, Manuel, por querer desear este centro para os profesionales do gran e querido dispositivo de loita contra o lume de Galicia. Tamén non me podo esquecer de ningún xeito dos veciños de Moreiras e de Trelle. As instalacións onde estamos, os terrenos, son propiedade da Comunidade de Montes. Esas 31 hectáreas originales que ocupaba o sanatorio, esta Comunidade de Montes de Moreiras e de Trelle entenderon perfectamente a oportunidade que se nos brindaba e apoiamos como comuneiro unánimemente o proxecto e, polo tanto, tamén quero agradecer tanto aos veciños como a directiva no seu momento e o presidente actual que nos acompaña, Roberto, moitas gracias por entendelo e pola aposta. Aos 5 profesionais do dispositivo de loita contra o lume, contra o lume de Galicia. Coñecémolos polos bombeiros de Toén, aínda que realmente non teñen a súa posición en Toén, pero sí que os queremos moito. A quen a Consellería lle pediu que participasen no deseño do Centro de Loita contra o Lume e que dende ese día teñen a obsesión de lograr que o mellor centro do mundo, que este sexa o mellor centro do mundo para o dispositivo do que forman parte. Moitas gracias. Remato, como non, agradecendo tamén a conselleira que nos acompañará máis tarde, a conselleira de Medio Rural, dona María José Gómez, que estou convencido de que continuará impulsando este proxecto referente para convertilo na verdadeira universidade do lume, ademais do meu convencemento de que o fará e, sin dúbida, tamén o meu desexo. Nesta mañá viaxaremos a metade do século XX, cando comenzou a actividade do Hospital Psiquiátrico de Toén, e profundizaremos en como ese hospital pionero, e temos voces ben autorizadas hoxe na mesa para que nos falen dese momento, ese hospital pionero estivo totalmente integrado na sociedade local e como foi, ademais, un extraordinario motor económico durante décadas para moitas familias deste concello. Temos a sorte de contar co Dr. Manuel Cabaleiro e con don Miguel Santalices, a quenes teremos tamén o prazer de escoitalos falar do hospital dende a súa experiencia profesional.
Ademais, entre os asistentes, como comentaba antes, temos antigos traballadores do sanatorio que, polo que estou convencido de que uniremos de xeito moi especial lembranzas, anécdotas e opinións dentro e fora da mesa de coloquio. E dende ises anos do século XX nos trasladaremos de novo á actualidade para falar da realidade do novo centro de loita contra o lume, que nace, como decía antes, coa intención de ser referencia na loita contra os incendios en España e no resto de Europa. Un centro pionero, de novo en Toén, como ocurriu xa naquel momento no ano 1959, cando se inaugurou o hospital, fai 6 anos, hoxe de novo o Centro Integral contra o Lume é xa un motor económico para o Concello de Toén, tanto económico como social, e que ofrece grandes oportunidades para este territorio. De todo isto e moito máis, teremos a oportunidade de falar no coloquio a continuación. Moitas gracias á organización por convidarme. Moitas grazas a todos vostedes, ponentes e asistentes, por acompañarnos hoxe en Toén. Cedo a palabra xa e deixos con o presidente do Parlamento de Galicia, Miguel Santalices. Moitas gracias. Bueno, moi bo día. Saúdo ao director xeral, ao alcalde, Manolecho Cabaleiro. Casi podíamos dicir que naceu aquí, neste hospital. Aquí pasou gran parte da súa vida na vivenda que había, que era a vivenda do director. Saúdo tamén aos alcaldes, ao jefe territorial, á senadora, compañeiros, ao moderador, que despois supoño que nos apretará un pouco no coloquio, o ex-alcalde de Toén, os traballadores que hoxe podemos dicir, como ben dixo o alcalde, son os bombeiros de Toén. Terá que haber máis. Supoño que isto irá a maiores, como explicaremos depois no coloquio. Claro, unha persoa se pode preguntar, pero que fai aquí o presidente do Parlamento nun centro falando sobre un centro integral do lume? Algún pode pensar que o Parlamento está incendiado todos os días. Non, hai pequenos brotes, pero afortunadamente non temos un Parlamento incendiado, ni moito menos. Dicía o moderador que aquí se van a mezclar hoxe sensacións especiales, e é certo. Vai haber a sensación do recordo e vai haber tamén, analizaremos como se pode levar para diante un proxecto tan importante como este, que empezou e que ha de continuar. E aí está o empeño, por iso eu agradezco ao Foro da Región que colla isto coa forza que se debe de coller, porque, sin dúbida, isto vai a significar tamén que a sociedade ourensana, e por ende tamén a de Toén, se implique nun proxecto que é vital para este Concello. Como aquí xa se comentou, no coloquio falaremos máis cousas, pero eu cheguei aquí a mediados dos anos 80. Era o primeiro hospital que tiña a Xunta. A mí me nomean director deste hospital, eu era moito máis novo, claro, e ao chegar aquí é unha sensación especial, se non hai problema nada. Estaba dicindo que é unha sensación especial porque o primeiro día, cando che dan aquí o nombramiento, é un día de glamuroso. Hai moita xente, todo é ben, veñen todos os altos cargos da Consellería, pero despois ven o día seguinte, acórdome ben, xa tes que vir a un centro onde tú xa vas a estar solo, con traballadores, pero solo, coa responsabilidade que che encomendan, que naquele momento a miña non era unha responsabilidade fácil, porque eu aterrizaba aquí como director do Hospital de Toén por un conflito que había e que a Xunta, que era o único hospital que tiña, pois non quería que o director fose do propio centro e querían un director que viñera da fora. Subir esa rampa de aí arriba, subina moitas veces no coche, o primeiro día ao chegar aí entrache unha sensación de dicir, pero onde vou? Porque, según iba entrando, o primeiro que me topei foi, vos acordaredevos, Angelito Vilavedra, nunha
actitud que non vamos a contala aquí porque eso non procede. Según vou subindo tamén hacia o meu despacho, ali un home que me ven ali me dá un abrazo que casi me descuartiza e me fai unha pregunta e dice, pero usted quen carallo é? Me pregunta. Entón, estas son entrada, claro, entrache entre a xuventud que tes naquele momento e o que era isto, hai que decirlo, un hospital cunha estrutura manicomial, pois generache unhas sensacións difíciles de explicar, que hoxe non as vou contar todas aquí, pero que forman parte de un libro que é un anecdotario que teño pensado, que xo teño bastante avanzado, pero que contarei moitas das historias que aquí vivín, porque se eu algo que teño claro é que a este centro eu lle debo todo. Aquí empezou a bregarse no que é a dureza dunha dirección dun hospital peculiar, de como tes que afrontar as relacións dos recursos humanos, porque se é complexo nunha organización, nesta é doblemente complexo, porque tes que falar con traballadores que teñen o día a día unha tensión extraordinaria, porque están atendendo unhas patologías especiales, e iso te brega. E eses 7 anos que aquí pasei, pois, ao final, coa inquietud que había dun director que ven da fora, pois, ao final, acabei facéndome un membro máis da familia dos traballadores, porque acabei integrado con todos eles e guardo un gran recuerdo. E serviume para esta forma de estar aquí e de aprender e de bregarse e da dureza, por que non dicilo, do que era traballar neste hospital, a min serviume para afrontar retos moito máis complejos. Por exemplo, eu de aquí xa fun para dirigir o Hospital Xeral de Vigo e non levei medo ningún. Era un hospital de 20 plantas e ao entrar ali todo o mundo estaba tamén asombrado porque tamén, claro, seguía sendo ainda novo. Como ven vostede a dirigir este hospital? Non teño medo ningún, díxenlle. Veño de dirigir algo moito máis complexo que isto. E esténse tranquilos que isto o levarei con moita máis tranquilidade do que levei mentre estuve en Toen. E así foi. E depois voltei a Ourense e xa rescatei outra vez o hospital para o hospital provincial e cando demos o paso de crear xa unha unidade de agudos. E aí creo que se deu un cambio tamén importante. Bueno, eu creo que, en definitiva, eu creo que o proceso que eu viví neste hospital, o meu ciclo empezou con el e o meu ciclo, digamos, profesional de actividade de xestión sanitaria remata tamén con el, con Toen, cando o integramos no hospital provincial e montamos aquela unidade de agudos. Para mí foi un día moi duro o ter que... Fun eu, ademais, porque aquí, claro, un momento que este hospital se pechou e había que levar os enfermos a outro hospital, e foron para Piñor. E era unha situación compleja, e nos tocou o doutor Rosendo e a min, eu xa non tiña nada que eu era, xa era diputado, comunicar o traslado de este hospital ao hospital de Piñor. Eso foi duro, pero, bueno, penso que ao final se foi a entender. Creo que se entendeu. No medio, sendo eu xa director do hospital, porque hai que contalo todo, sendo eu director do Hospital Santa María Nai, ao pechar este centro, pechouse. Claro, a mí sempre me quedou a sensación de decir, pero como é posible que unha infraestructura tan importante como esta poda quedarse aí abandonada e que poida ser utilizada como foi durante moito tempo, pois con ocupas, destrozando todo o que había aquí. Estes 300.000 metros cuadrados eran propiedade da Xunta de Galicia. E digo, isto non pode seguir así, isto temos que facer algo. Entón, o primeiro que se me ocurriu, e aquí hai xente que o sabe, foi o de plantexar unha proposta. Empezabas a falar dun plan director para o Hospital Cristal Piñor
E eu digo, bueno, vamos a facer un plan director que son remendos que iremos facendo cada X anos. E digo, por que non plantexamos a construción dun hospital novo? E eu escribín o proxecto do hospital novo, era un hospital con 900 camas, fundamentalmente horizontal, utilizaba todas estas dependencias de aquí, ben comunicado porque xa estaba previsto que podríamos entrar por Alongos e podríamos entrar por diversos sitios para chegar ao hospital. Era unha oportunidade de ouro. Ese proxecto presentámolo, acompañoume o presidente da Diputación naquele momento, o proxecto parecía que era viable, pero estas cousas ao final volvense inviables nun segundo. E o que era moi viable, por razóns que ora non veñen ao caso, eu as sei e as coñezco e algún día as contarei, non se plasmou no que era un proxecto, creo que moi interesante, que era ubicar aquí un hospital para Ourense. Aquilo non prosperou e entonces eu, bueno, pois sigo e vexo que aquí non se fai nada e entonces un bon día, que era, creo que era en Beariz, foi en Beariz, recén nomeado o conselleiro do Medio Rural, José González, pois non sei como foi, vin o alcalde de Toén e dixen, o mellor que hai é coller un conselleiro cando acaba de chegar, porque ainda ten a cabeza, non a ten en grandes proxectos, ainda ten, digamos, a cabeza limpia, non a ten ainda, e collémoslo ali e lle falamos do proxecto, el pareceulle interesante, pero claro, isto había que continualo. E depois, sin las olas, falando comigo, me dixo, a mí o proxecto pareceme moi interesante. E que o asunto é convencer a Valeriano. Valeriano que en paz descanse. Valeriano era o que manexaba os recursos económicos. E eu fun a falar con Valeriano, e a Valeriano, a resposta que me deu Valeriano, dixo, vou non estudiar con todo o cariño do mundo, porque se hai alguén que lle queira a Toén, somos ti e eu. Esta foi a resposta que deu Valeriano, e Valeriano, para min, coa autorización do presidente da Xunta, de Alberto Núñez, foi o gran valedor deste proxecto, porque el foi o que puxo encima da mesa o presupuesto para empezar. E isto empezou, ora é algo moi, que vexo que está en marcha, vai haber que seguir empuxando, porque isto non se pode quedar solo aquí, ten que ser algo realmente que sea de referencia, non só xa para Galicia, sino incluso para España, se me apura, incluso pode ter nivel, Portugal, témolo aí ao lado. Entonces, isto pode ser interesante. Por o camiño tamén, e non me podo esquecer desto, xa remato, foi clave a generosidade dos veciños, porque isto era uns terrenos que os veciños era un monte mancomún, teño entendido, e os veciños tiñan unha serie de dereitos sobre eso. E había que convencelos. E fomos o alcalde, fun eu, e José González, e fixemos algo que democráticamente se debe facer, que é que os veciños votaran se estaban a favor do proxecto ou non. Eu recordome ben daquela votación, foi ali abaixo onde facemos os mítines a veces, ali votaron 300 personas e votaron 298 a favor e 2 abstencións. Con eso quedou, creo que definitivamente zanxao a dúda de se os veciños querían ou non darlle un empuxe a este, o que era o vello hospital. Agora o que nos queda, eu por iso lle dou as gracias e estou moi agradecido, agora o que nos queda é empuxar, non baixar a guardia, temos que, con educación, como fixemos sempre, pero manteñendo claro o criterio de que isto é unha estrutura vital para este Concello, que é un exemplo de como dinamizar tamén o rural, temos que empurrar todos. Se empurramos todos, insisto, no de educación, e tendo claro hacia onde vamos, eu creo que este proxecto é moi viable. E deso falaremos despois. Gracias.
Gracias, alcalde. Gracias, presidente do Parlamento. Bueno, vamos a facer como habitualmente de Tramolla, porque vamos a poñer os micrófonos aos nosos convidados e pasamos xa de xeito inmediato pois a tertulia. Gracias.
Cuando quieras. Bueno, ya estamos aquí de nuevo en el coloquio, ya nos hemos puesto las prótesis y ya estamos para seguir avanzando en este Foro de la Región, hoy desde el Concello de Toén, como dijimos, desde un primer momento desde el Centro Integral de Loita contra o Lume. Vamos a escuchar precisamente desde el punto de vista de los afectos, de los recuerdos, pero también del factor oportunidad, qué es lo que hay aquí, qué es lo que puede ser a medida que se vayan cumpliendo pues, sucesivas fases, como está la actual de maduración y, en definitiva, también bueno, qué puede ocurrir en el futuro. Participan, aparte de nuestros dos invitados que ya hicieron el uso de la palabra, Manuel Rodríguez Vázquez, que es director xeral de Defensa do Monte. Manuel, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Muy bien, encantado. Saludo tamén a Manolo Cabaleiro, psiquiatra, un apelido moi ben sellado, evidentemente, a este ex-centro sanitario. ¿Cómo estás, Manolo? Encantado. Fenómeno. Bueno, pues como queira que eles non falaron, pues vamos a comenzar quizá polo factor lembranza, polo factor vivencial que nos traslade Manolecho Cabaleiro. Por lo tanto, adiante. Bueno, situamos aí deixamos o balón botando, podes recollelo como queiras. Pois me vais a llamar de anécdotas. Digo polo que vou decir, porque eu cheguei aquí aos 16 anos. Este sanatorio tiña unha casa na parte de arriba donde estaba a administración, os internos, os médicos internos en formación. Meu pai, que era o director deste centro, tiña unha casiña e abaixo tiña a administración e o inmueble do administrador, que era Cordero Velera. Entón, ocasionalmente no verão viñemos por aquí, o mellor tirábamos unha semana, 10 días, tornábamos pouco porque tampouco había, éramos 6, tampouco había tanta xente, tantos camas para tanta xente, non? Toén, primeiro, gracias a Moreiras, que, como te diría, o propietario deste aloxamiento que tiña Toén, Monte Veciñal en Mano Común. Gracias a todos os povos do entorno que non saben o que fixeron terapéuticamente polos enfermos que aquí caeron naquele momento. Dábedos conta que isto se comenzou no ano 59, hasta 52, non había ningunha farmacoloxía para os enfermos mentais. Ningunha. Isto chegou a ser centro de enfermos mentais porque isto iba a ser de Prosería do Noroeste. Así vedes que aquí, onde estamos agora, era a lavandería separada lóxicamente, da cociña e de todas as instalacións. Podría transmitirse a enfermedade, etc. Isto hubo que modificarlo, lóxicamente, cando afortunadamente desapareceu a lepra, entre comillas, pero desapareceu a lepra, se pensou darlle a facultade de que isto pasara a ser un hospital psiquiátrico. Este hospital psiquiátrico foi un hospital psiquiátrico de la Organización Mundial de la Salud. Por qué? Porque cumplió regulamentos non establecidos antiguamente, que eran manicomios. Por exemplo, en aquel momento, Santiago, Conxo, tiña 1.600 habitantes. Perdón. 1.600 persoas.
Aquí, para estar dentro da Organización Mundial da Saúde, tiña que ter 400 camas, que non as chegou a ter nunca, porque, desgraciadamente, as mulleres quedaron ailladas, en certa medida. Ata o toda España, no que entraron como facultativos os psicólogos. Sempre foi un avanzado nestas técnicas. E podo decir que un dos psicólogos que entraron en aquel momento chegou a ser director de TOEN, Manolo Xiota, que en paz descanse. Entonces, integráronse perfectamente, integrámonos uns cos outros. Non somos enemigos. Os psicólogos, ainda que nos queran facer ahora, que ahora se nombra moito o psicólogo, pouco o psiquiatra, pero, bueno, es que eu, desgraciadamente, non podo ofrecer os meus servicios a ninguén, porque lle pode parecer mal. O sea, tú ofreces os teus servicios de profesional do que seas e non pasa nada. Ao revés, quedanche agradecidos. Pero eu non podo decir, xa sabes que quedo a tua disposición para o que deseses. Non porque, como son psiquiatra, pois entonces... Bueno, quero decir que sempre hubo unha boa coordinación entre psicólogos e psiquiatras neste centro. Este centro modificou moitísimo. Bueno, eu o miro desde a perspectiva de rapaz, cando cheguei aquí, de especialista e médico e todos os amigos, os enfermos non me chamaban Dr. Cabaleiro, Bueno, o Dr. Cabaleiro era meu pai, pero a mí non me chamaban Dr. Cabaleiro, chamaban como me chamaban na miña casa, Manolecho. Doctor, es así. Doctor, nada. Chamábame así porque me conocían desde neno. Porque eu tuve a suerte de nacer o 27 de xunio dun ano 43 en un sanatorio psiquiátrico. Eu estaba predestinado porque o 27 de xunio é a Virxen do Perpetuo Socorro, patrona da Sanidade Nacional. Entón, se eu nazco en un sanatorio psiquiátrico, ese día, lóxicamente, polo menos estaba predestinado a ser psiquiatra. Bueno, despois fixen neuroloxía tamén e tal, pero bueno, pero quero decir, levo 81 anos rodeado de enfermos mentais. A veces teño que decir, a veces cóstame máis entenderme con unha persona sana que con un enfermo mental. Xo digo de verdade, ou vos lo digo de verdade. Por eso son un anecdótico, porque TOEN o conoce todo o mundo. A meu pai o conocía todo o mundo a nivel internacional. Meu pai era un experto internacional a nivel de esquizofrenia, por exemplo. A esquizofrenia, hoxe, non hai casi un esquizofrénico en un sanatorio psiquiátrico. Desapareceron. Era locura. O esquizofrénico era o loco. Non, xa non. Por qué? Porque avanzou tanto a medicina e a farmacoloxía que tú lle pos unha inyección a ese enfermo e pode durar de entre 1 e 4 meses. E levan a medicación posta, cousa que era moi importante polo que ingresaban os enfermos no sanatorio psiquiátrico, porque non tomaban a medicación porque non tiñan conciencia de enfermedade. E dice, se non teño conciencia de enfermedade, non estou enfermo para min, porque eu estou por os demais. Será que me queren envenenar cas pastillas ou que sea? Entón dicía, doctor, eu estou aquí por tolo, pero non por tonto.
Entón, dabas as pastillas, as tomaban, as metían debaixo da lingua, bebían auga e despois estaban guardadas nas batas. Vale? Por eso desapareceron. Por qué? Porque agora o levan posto e o levan posto un tempo e non hai nada máis. Se visita cada 10 días no seu domicilio, por se hai que hacer alguna modificación de tratamento ou que sexa, e se teñen que vir ao hospital de día, ao hospital tal, pues van, pero non están no sanatorio, están que as súas familias. Entón, todo ten avanzado moitísimo terapéuticamente e na forma de tratar o paciente, da forma de tratar o enfermo mental. Non aillalo, senón telo contigo. O enfermo mental hai que collelo por encima do lombo. Sempre. Sempre agarimándolo. Por dúas razóns. Unha, porque lle tes collido este brazo. Dous, porque este brazo o tes pegado ao teu corpo. E tres, porque as patadas laterais son moi difíciles de dar. E dices, que cariñoso, verdad? Pois sí, cariñoso sí. A parte de cariñoso, estás protexéndote. Vale? Pase, doctor, de ninguna manera. Tú primero. Siempre. Nosotros non, porque si teníamos esquizofrénicos, pues non había problema, pero si tenías alguno con un golpe en la cabeza y con un trastorno mental, ahí no puedes controlar la agresividad. Y entonces siempre había que deixar pasar. Quero decir, Toén foi un centro de referencia en España e un centro de formación importante de especialistas, tanto a nivel galego, a nivel español, como a nivel iberoamericano, porque tiña un concierto con cultura hispánica, que se chamaba entonces viñan os licenciados que querían formarse, viñan desde Hispanoamérica aquí, a este centro, a formarse. Este centro tuvo tamén xente que se dedicaba aos trastornos mentais, como os sacerdotes que viñeron de Holanda, perdón, Países Baixos. Bueno, daquelas eran holandeses, ahora son países baixeños. Digo que será así, non sei. Bueno, pois viñeron tamén, e viñeron, como sempre, monxas e tal, pero menos medida porque non había mulleres, etc. Quero decir que Toén foi un centro de referencia a nivel español, a nivel galego e a nivel internacional. Anécdotas 1000, pero xa surdirán ao longo do debate. Vale. Gracias, Manolo. Bueno, turno para Manolo Rodríguez. Bueno, pois, despois das lembranzas, falar de presente, que agora, sobre todo, falar de futuro, non? Eu sempre digo, cando empezo unha conversa, estou entre xente que non teño moi claro que sabe de nós, sempre digo o mismo, contextualicemos, non? Nós, os que traballamos en incendios, aquí hai moita xente, compañeiros, xefes de distrito, de xefes provinciais, uns máis e outros menos estarán seguramente de acordo co que vou decir a continuación. O dispositivo de incendios de Galicia ten un paradigma peculiar, con respecto a outros, incluso. É o máis vello de España, máis veterano, creouse por don Manuel Fraga no ano 89. A finais do ano 89, despois daquela vaga de lumes, os máis vellos acordarán dela, foi a máis grande de Galicia, arderon máis de 200.000 hectáreas nun ano, prácticamente non quedou unha esquina de Galicia que non, algún concello que non sufrira aquela vaga. De grandes desgracias surgen sempre avances. Galicia neso foi pioneira porque tiña un problema ao noroeste, tiña un problema estructural vencellado evidentemente ao manexo do lume, vamos a chamarle así, de forma ancestral por moita parte da súa poboación. Ben, vou ao paradigma. O curioso do dispositivo de incendio, vamos a chamarle curioso, é que sendo o máis veterano de España, se faría unha pregunta aquí, seguramente moita xente non sabería nin contestarla. Estando espallado por todo o territorio, a través de 19 distritos,
en máis de 120 puntos do territorio, a maioría da xente non nos coñece. É curioso, é algo que percibes rapidamente. É algo que, cando estás ao frente da nosa xente, a primeira sensación, un xeito o presidente decía, non é a soedade. De repente está solo. Porque é curioso que o dispositivo máis veterano é un dispositivo descoñecido para os galegos, incluso dentro do rural onde estamos. Costa, moitas veces, eu sempre son bastante retranqueiro, ao fin e ao cabo son un ortegal, non sei se a la riba a bruma non nos deixa falar máis que con retranca, pero é unha realidade que se vostedes preguntan á maioría dos seus veciños, cada un de onde seña, lle preguntas cal é a base de bombeiros urbanos ou comarcais máis cercana á tua casa. Casi todo o mundo te sabe decir. Incluso onde está a ITV máis cercana, a súa casa, a farmacia, a panadería ou calquer outro servicio público. Pero se lle preguntásemos á maioría dos que estades aquí, que iso desde Toen a maioría, pero os que non son desde Toen, cal é a base de bombeiros forestais máis cercanas á tua casa? Non saberías contestar. E hai máis de 120, Somos un dispositivo escondido no rural. Se me permites o contexto, por quitarlle gravedade a esta conversa, ahora que está de moda series de televisión, desde que temos estos canais de pago, hai unha moi coñecida que todo o mundo coñece, non? Que é Juego de Tronos. Verdad? Todo o mundo, moita xente ve o Juego de Tronos. Pois con os paralelismos forzados, se queredes, non somos a Guardia da Noite. Nós estamos nese muro que defende os 7 reinos. Todo o mundo sabe que estamos aí, pero nadie nos ve. Todo o mundo sabe que defendemos dos seres da noite, vamos a decirlo así, con un certo tono épico, pero non lle preocupamos demasiado a naide, porque sabe que estamos aí. Cando chega o lume, non nos ven a apagar os lumes, porque os lumes se apagan no monte. E máis, vos reto que calquera de vos, cando vedes os programas de televisión e os telediarios e sale un lume, é raro que vedas un bombeiro forestal, porque os medios de comunicación se quedan lógicamente abaixo, nós estamos arriba. E o parecer que non estás, crea unha especie de memoria colectiva de saber que estás, pero que a xente non é consciente dos que estamos aí, dos que están aí, todos os días do ano, 24/7, defendendo esos 7 reinos, neste caso un só, que é o Reino de Galicia. Eso ten que ter unha evolución evidente, porque, ben decía Machado, se desprecia cuando se ignora, non? E posiblemente desa situación, do noso xeito de estar no territorio, do noso xeito, vou permitirme decirlo con objetivo creo que correcto, humilde de traballar, fai que a xente, será a poboación galega, non seña consciente do dispositivo que ten aí. E sempre se repite, ás veces como un eslogan, ás veces como un estereotipo, pero sí é certo, somos o dispositivo en canto a doutrina, en canto incluso a medios, a día individual, dos mellores que hai en Europa, sin lugar a dúbidas. Non é un problema de patriotismo desaforado, ni sequera un mensaxe político, é realidade. Sobre todo cando coñeces os demais. Entonces, e aquí vou ao centro, e vou ao noso xeito de ver isto de cara ao futuro, o enfoque. Primeiro é darlle a coñecer á sociedade o dispositivo. Primeiro, darlle ao dispositivo orgullo de si mesmo. Porque ás veces falta eso. Porque, evidentemente, ese descoñecemento da sociedade tamén vai calando no dispositivo, non? Parece que, bueno, estás aí, non é unha profesión socialmente, verdad, valorada, se eres un bombeiro forestal, parece, non? E non é así. E non debe de ser así. Por lo tanto, unha das xeitos de estar no territorio que é o noso espallamento, precisamente para poder chegar e ter tempos de reacción moi rápidos de cara a calquer lume que sale no territorio, ten consecuencias inevitables, que é a fragmentación do dispositivo. Eso hai que loitar todos os días contra ela. Unha das xeitos máis evidentes, además, para prepararse contra o que xa temos aquí, que é un cambio tamén de paradigma na evolución dos lumes. Isto xa non é o que había, e parece mentira, decir, isto, porque xa non estamos a falar de 3 décadas,
Isto xa non é o que era hai 10 anos, hai unha década. E o que ven asusta. Sen outro verbo, asusta. Necesitamos unificar doutrinas, necesitamos unificar xeitos de estar no territorio, necesitamos visibilidade e necesitamos adestramento. Conceptos que hai uns anos ni se manexaban. O adestramento é fundamental. Levamos 4 anos facendo un esforzo fundamental, importante e ainda corto para dar esa doutrina nova de xeito de actuar nos lumes que temos e que veñen. Xo digo e remato, porque sei que falo bastante. Hai anos, e para isto hai que creer, hai anos un señor en Andalucía dixo isto mesmo, e fixo unha aposta, dixo, necesitamos formación. Andalucía é 3 veces Galicia, en canto a tamaño, evidentemente, 3 veces Galicia, é sempre fácil comparar con Andalucía, porque sempre é multiplicar por 3, ou dividir. É 3 veces o noso territorio e 3 veces a nosa poboación. O dispositivo é posterior a nós. Cando chegaron a estas mesmas conclusións, apostaron moi forte por unificar unha doutrina e un adestramento nun espazo 3 veces Galicia, todavía con máis españamento. E vamos chamarle friki, que estamos no ano 24, un friki, como chamarían agora, apostou por facer o que se convertiu nun centro de referencia a nivel europeo, o CELIFO. Pero o CELIFO costaba 25 millóns de euros. Costaba 25 millóns de euros. Isto é un espello do CELIFO. O CELIFO andaluz costou moito facer ese proxecto. Podes imaginar que un proxecto que a obra é 25 millóns, o proxecto, a conta fácil, pode superar o medio millón de euros. Para ver se despois tes financiación para facelo. Hai que creer para gastar medio millón de euros nun proxecto que non sabes se depois vas ter financiación para él. Porque o que o faga poden chamalo tolo. E a él o chamaron tolo. Pero está feito. Isto é un paralelismo do que estamos a facer aquí. Non é que me chamen tolo, ni friki, ni John Nieve, non son John Nieve, ni nada deso. Pero sí creo no contexto do que estamos a falar. Creo que o mellor dispositivo de España de incendios necesita o mellor adestramento e necesita o mellor centro de adestramento posible. O espazo é este. E o que non o ve ou está cego, hai que comprar gafas. Ou ingresalo nese vello psiquiátrico. Eu o teño claro. Espero que co tempo todos o teñamos claro. Porque, ademais, isto é moi poliédrico, é moi transversal. Estamos no sitio correcto, estamos no rural. Estamos na provincia con máis incendios de Europa, non de España. Estamos no territorio coa maior incidencia de lumes e de hectáreas de toda Europa. E ás veces hai que contextualizar así para que seamos conscientes do problema, porque os problemas se solucionan cando se afrontan e cando se mira para eles, non cando se mira para outro sitio. Non se trata de desvair ese problema. O problema é real. Foi máis real, gracias a Dios. As cifras, gracias ao dispositivo, gracias ao traballo dos compañeros, son moi positivas na evolución en canto ás incidencias que temos no territorio, sobre todo nos últimos 6 anos. Pero é un problema. Negalo é absurdo. Posiblemente o único que fai é conseguir que non se solucione. Pois se estamos no territorio con máis incendios forestais de Europa, o adestramento dos nosos bombeiros forestais ten o territorio correcto para facerse, que é en Ourense. E temos unhas instalacións magníficas, temos 40 hectáreas, temos este primeiro edificio, amañado que sabedes, como unha especie de aulas de formación, como unha especie de gran aula de formación, que é a primeira vez que o dispositivo de incendios de Galicia pode dicir, vai sonar un pouco pedante, que ten algo propio. Isto non é noso. Non estamos nun centro prestado por un centro de formación, nin por os compañeros de emergencias, nin por os compañeros de outras administracións. Non, isto é noso. Grazas ao traballo previo que ben contaba o presidente antes de moita xente. Pero é do dispositivo de incendios. É o maior orgullo destes últimos anos. Ahora hai que volverte a remato, ese tolo, e volver a creer. E volver a creer e volver a apostar. Inda que te chamen tolo,
para conseguir convencer xa non un goberno, xa non unha administración, senón a todo o povo galego, a todo o que é o noso ecosistema onde estamos e a quen servimos, de que non estamos tolos, de que o que estamos facendo aquí ten unha repercusión evidente para o dispositivo, pero ten unha repercusión evidente tamén para a poboación. É que a guardia da noite é que o muro se fai con pedras, pero se defende con xente. Moi ben. Pois moitas gracias. Bueno, pues vamos a ver si somos capaces de establecer un pequeno coloquio. Pódense suceder no uso da palabra, mesmo interruptirse os 4 convidados. E hoxe, por suposto, tamén isto tamén se abre aos nosos asistentes. Se algún quere formular algunha pregunta, que levante a man, acercamos o micrófono, sin problema que o incorporamos tamén a esta tertulia. Pero, bueno, hai que lanzar unha pregunta ao aire. Empezamos polo alcalde, por Ricardo González. E voume retrotraer a xénese desta actividade, concretamente o título del centro de Hospital Centro Integral de Loita contra o Lume, ejemplo dinamizador en el medio rural. Como de dinamizador quere que o alcalde que sexa isto para o seu concello? Que dinamizar e que pode ser un antes e un despois neste concello? De antes, que non existía, agora que está nos seus primeiros pasos. Ben, pois, comezamos desde o peche do sanatorio. Nese momento eu non tiña ningún vencellamento político, si como veciño de Moreiras, e unhos anos máis tarde, xa en estado de abandono toda esta tremenda tamaño de edificacións, cando me presento como candidato con Amancio, a xente que nos dice buscade un proxecto para o sanatorio, non pode estar eso pechado. Non pode estar pechado por moitos motivos. Primeiro, porque é un foco de pillaje, de roubos, de ocupas, e segundo, porque tamén unha oportunidade, os edificios están, busquemoslle xeito. Entón, bueno, a poboación, o primeiro que se lle ocurre é se pode haber unha residencia para terceira idade, se pode haber iniciativas dese tipo, algo de turismo, pero o proxecto que conseguimos a través do traballo sensato, polo baixo, como dicía o presidente, con humildade, pero tamén ca certeza de que era unha das oportunidades e de poder traer aquí o dispositivo de loita contra o lume era unha oportunidade increíble. A min, o presidente do Parlamento, axudoume moitísimo a verlo desde o minuto 1, pero é que poucos ou ningún proxecto se pode igualar a honra que significa para o Concello ter o dispositivo de bombeiros, que Silvia Manuel decía que traballan na sombra. Penso que tamén, se nos preguntan a sociedade, dos dispositivos mellor valorados, sobre todo cando trona, que cando nos acordamos. Sí, pero como dinamiza? Como dinamiza? No momento en que, bueno, primeiro, estou moi contento de que neste ano 24 é o primeiro no que xa hai actividade continua no centro. Desde abril deste ano se están impartindo formacións, pois aproximadamente todos os días, hasta que empezou a temporada de lumes ou a temporada alta, veñen 50 ou 60 bombeiros, ademais dos formadores, ademais de periodistas especializados, a visitar estas instalacións, uns a entrenar, fundamentalmente, outros a impartir a formación. Toda esa xente entra, como decía o presidente Santalices, por distintos puntos do Concello, onde antes de empezar a formación xa se relacionan coa sociedade do pobo, cos bares, coa farmacia, co supermercado, co forno. E aí empeza esa conexión e ese retorno económico que deixan localmente. Despois teño que agradecer tamén á Consellería un gran esforzo que entender, e tamén a Manuel, que foi fundamental neste punto, que o fácil sería comer no centro, que o fácil sería traer un catering e que se instalaran aquí, que comeran os bombeiros, non desconectaran moito e os 45 minutos volveran a entrenar. Pero de certo, como realmente queremos o dispositivo e queremos que en Toén estén como na súa casa, conseguimos un acordo para que as comidas de todos os días as fagan nos restaurantes locales, e nos bares. Isto parece pequeno, pero somos un concello de 2.400 habitantes e o feito de que cada día que hai unha formación en Toén queden 1.000 euros nun establecemento local é tremendo. Levamos 3 meses e o impacto económico aproximado supera os 25.000 euros xa no territorio. Por lo tanto, esa primeira oportunidade directa. Hai outra, e termino, que é as oportunidades que teñen que xurdir e que dependemos tamén de iniciativa privada, que temos no entorno para cando veñan
O centro contra o lume ou o complexo hospitalario aquí? Home, son distintas cousas, claro. Sí, claro que son distintas. Moi distintas. Naquele momento, o proxecto de facer aquí un hospital de casi 1000 camas sería un proxecto superior, vamos a decirlo. Eso sería así. Claro, ahora dirán, na vida hai que saber buscar a veces como transformas algo que che queda aí e que non sabes que facer con el, hai que saber aproveitalo. Eu poño como exemplo sempre como se aproveitou o vello Hospital Xeral de Vigo, a torre monstruosa da que eu fui director, era un hospital espantoso, de 20 plantas, aquilo no centro da cidade. Nun bom momento nace o Álvaro Cunqueiro. O Álvaro Cunqueiro é un hospital que se levou toda a xente para ali e tal. Entón, quedaba a historia. Que facer con esa torre? Unha torre de 20 plantas. E aí é onde surgen os frikis, os que saben, ou os que... E hubo un home que dixo, pois nada mellor que meter aquí todo o que é a xusticia. E aí naceu a Cidade da Xusticia, de Vigo. Ubicáronse aí, os xueces e todo o que tiñan estaban con problemas que non tiñan sitio, e ubicáronse aí e están hoxe encantados. A cidade está encantados, todos se prestou un servicio cojonudo. E aquí o do hospital foi plantexado e eu, cun equipo, escribimos todo o proxecto. Ese proxecto foi aceptado políticamente por quen tiña a máxima responsabilidade, que naquele momento era o presidente Fraga. O proxecto ao presidente Fraga gustoulle por circunstancias que ahora non procede, ao final o proxecto non saiu. Posiblemente hai unha decisión política que eu tratarei de explicala, pero xa non procede. Pero tamén hai outra cousa da que eu me queixei e que eso a mellor pudo ser o motivo por o cual non se fixera aquí o hospital. E é que, ao igual que empuxamos no seu día a ter unha unidade de hemodinámica en Ourense para que os enfermos que tuveran un infarto ou un problema de saúde non se desplazaran a Vigo, costou moito e podíamos firmas por todos os lados, e hoxe xa temos funcionando 24 horas. No proxecto este non hubo esa mesma implicación. Non a hubo. E eu aí non lle podo botar a culpa a sociedade orensana, nem lle podo botar a culpa tal, porque aí influiu tamén posiblemente, e contra eso chocabas, que era esta historia do chauvinismo que a veces non se entende, de que o hospital, como se vai facer un hospital de Ourense en outro concello que non sea o de Ourense. Unha bobada de calibre superior. Pero esas cousas influíron nun momento determinado. Eu supoño que se hoxe, sabendo o que sabemos, o que nos costou ou o que nos está costando remodelar o hospital que temos aí, que é invertindo, e volver a invertir e nunca rematan esa obra, se hoxe se planteara esa situación, eu estou convencido que hoxe aquí teríamos o hospital. Vamos a seguir con Manolecho. Que é o que non procede? Como? Que é o que non procede contar? Home, hai Ou cousas... porque non procede? Coño, pero tú te retranca igual que a mí. Que va, o que non teña información. O que non teña información, por eso a solicito. Vamos a ver, eu creo ahora que non nos oe nadie, ni nos ve nadie, estamos a solos. Por eso. Estamos tomando café. Tranquilo que eu hei no contar. Pero cando? Pero non é o momento. No teu libro? Sí, o meu libro non vai a ser un libro de meterse con nadie, é un anecdotario de cousas que... E entre eso está esa, digamos, vivencia, vamos a chamar vivencia. É unha vivencia importante de unha desilusión cando tú elaboras un proxecto con todo o cariño do mundo que sabes que pode ser moi beneficioso para toda a provincia, que ese proxecto lle gusta a un presidente da Xunta, hai determinados moitas circunstancias que hai que explicalas, eu as sei, pero non procede, agora, telo que entender, porque agora estou onde estou, pero que as contarei. Perfecto. Esperaremos pacientemente eso. O presidente da Xunta estaba de acordo, había un conselleiro que sí, un presidente da Diputación de Ourense que tamén estaba de acordo, pero había alguén máis que non estaba de acordo. Solo unha persoa.
E foi suficiente eu non para dixen tomar... eso. Non? Non, eu non dixen eso. Eso todo é colleita túa bueno, eu non dixen non atinei en nada. Non. Eu o único que dixen é o proxecto foi presentado. O proxecto gustou. O proxecto levaba o aval de xente e por circunstancias que, bueno, Que non veñen o caso. ao final non saiu. Desto podemos dicir, foi unha decisión que ten que ver ca política? Pois indudablemente. Todo ten que ver ca política porque é onde se decide. Que esa decisión pudo haberse corregido? Estou seguro. Como? Si naquele momento tomáramos conciencia da importancia que tiña ese proxecto. Hai decisións que, aínda que alguén non este de acordo, se hai unha concienciación social importante e beneficiosa sin ningún tipo de dúbida. E o alcalde sabe cando fai 5 anos fará, non? Más ou menos. 5 anos. Porque foi a primeira legislatura. Eu viñen a Toén, contigo, Santa Alicia, e falamos desto, e a min pareceume ben. Claro, plantexándollo aos propietarios que eran a comunidade máis común desta zona. Pero pareceume unha cousa importante porque outro dos
dos importantes problemas que ten Galicia non é a locura, Hai tantos tolos aquí como os hai en Almendralexo, para entendernos, en proporción. Ainda que aquí podía haber máis pola emigración, perdón. En Ourense podría haber máis pola emigración, porque desde aquí fixemos un traballo con respecto ao que pasaba cos fillos de emigrantes que estaban en Europa durante os anos 60. Ben, pois chegamos a moitas conclusións. Se fixo desde aquí, desde Toen, e se foron a colexios, porque os nenos non rendían o que debían, entonces preocupaba aos pais, cando viñan aquí, os traían as consultas, porque non rendían no colexio. E resulta que nos dimos conta de que os fillos non chamaban o pai papá e a nai mamá, senón que falaban dese e desa. A emigración a Galicia, Centro Europa, Ourense foi a provincia proporcionalmente de toda España que máis emigración tivo. E que máis problemas tivo para os fillos dos emigrantes. Antes estudiaba os emigrantes, que si chegaba Pepiño lle decía que a súa muller aquí facía, que si a outro le decían, chegaba aquí lle decían a muller, o teu home por alá o pasa bárbaro e tal. E veían unha serie de problemas de tipo psiquiátrico e de tipo personal e individual importantes. Pero os fillos non se tiñan estudiados. E os fillos tiveron un problema moi grave de afecto. Un neno, aos 0 anos, aos 2, ou 1, a emigración, o abandono, o toman como eso, como un abandono dos pais aos fillos. A un neno de 9, 10 anos explícase por que te vas, enténdeno. Un rapaz de 0 anos ou de 1 ano, de 2, non o entenden. É un abandono. E cando veñen aquí os pais están 2 meses con eles aquí, 1 mes e pico, empezan a coller un pouco de cariño, de afecto, de outra forma de ver os pais, riscan. E outra vez volve a haber abandono. Eso sería motivo, evidentemente, casi dun ciclo de conferencias, pero permíteme solamente unha pregunta para resposta moi breve, porque temos que volver ao fío do foro de hoxe. É Galicia, en xeral, e Ourense en particular, unha sociedade con, digamos, patoloxía mental como consecuencia, ou patoloxía social como consecuencia desas décadas de desarraigo pola inmigración? Sí, claro. É que donde iba a rematar, donde chegamos ao final, despois de tocar aos colexios, en donde, por exemplo, falabas cas profesoras e decían, outro día vi un rapaz que non se relacionaba con nadie, o vin no recreo que falaba con un rapaz, acerqueime por detrás a ver que decían. E o rapaz, fillo de emigrantes, estaba dicindo outro, si me queres, douche 2 reais. Vale? Que quede claro. 2. Que pasou con esos a medida que avanzaban en edad? Primeiro, os problemas escolares. Segundo, chegamos a Pereiro de Aguiar. Na cárcel de Pereiro de Aguiar, o 62% dos presos eran fillos de emigrantes. Queda claro. Sí ten que ver. Apasionante, sin duda. Volvemos. Manolo Rodríguez, unha carta aos Reis Magos. Que pode ser isto ou que debería ser a volta de 5 anos? É difícil responder. Eu vouche decir, estamos a falar... Escrito aos Reis Magos 2 puntos. Sí, pero vos che digo, estamos a falar... Como ha sido bueno... Primeiro que falaré o que che digo antes de contesto e de verdad que non me por escapar na pregunta, che contesto rápido, pero deixame sempre dar o meu preámbulo. Non? É dicir, primeiro que creer, pero non nesto. Na necesidade dun servicio público de extinción de incendios forestais na comunidade
con maior problemática de toda Europa. Primeiro, hai que creer neso. Segundo paso, unha vez que se cree en algo, hai que desenvolvelo. Primeiro se genera esa necesidade e despois hai que contestar moitas preguntas despois. Pero a primeira é esa. Despois hai que contestar a segunda, a terceira e a cuarta. Esta sería a segunda ou a terceira, da igual a orden. Se necesitamos un servicio público forte, extinción de lumes en Galicia, creo que non tengo outra resposta que sí, pois ven a segunda. Que necesitas para que iso sea así? Moitas cousas. Falábamos do muro, pedras, xente para defender as pedras, muros. Comida para darlle de comer a xente, entendes? Todas son preguntas que despois teñen resposta. Volvemos ao de antes. Necesitamos estar á punta para a nova tipoloxía de lumes que todos reiteramos, veñen, pero que xa están. Xa están. Pedro Gao foi no 17, e foi ao lado, e morreron 150 personas, máis de 150 personas. Me parece que a raya ás veces as fronteiras, a raya fai que vexamos os problemas aí ao lado como se fosen noutra parte do mundo, e aí ao lado. Por lo tanto, necesitamos prepararnos rápido, cambiar cousas. E para eso fai falta, evidentemente, creer na primeira pregunta e respondela clara. Por lo tanto, de novo, volvendo a ese que che dixen antes, ese tolo que cree no que está a falar, con razón ou sin ela, porque os tolos non teñen por que ter razón, teñen que creer. Eu creendo no proxecto que estou a defender e que estamos aquí na súa primeira fase, que creo que será dentro de 5 anos. Si se aposta por esa primeira pregunta, se se aposta por las segundas preguntas coas respostas correctas, pode ser e debe de ser un centro de referencia. Esa palabra, esa expresión, ás veces queda a día de hoxe inflacionada, porque todo o mundo utiliza esa expresión. Incluso penso que inauguramos un camiño rural e decimos que un camiño de referencia. O sea, todo é de referencia, pero non é certo. Cando todo é especial, nada é especial. Vale. O Centro de Formación e de Adestramento do Noroeste da Península Ibérica, ubicado aquí, insisto, na rexión con maior problemática de incendios, a carta de naturaleza é esta, é aquí o sitio. É moi sencillo. Meu neno con 10 anos sabería decilo, vendo un mapa de lumes europeo. A partir de aí, en 5 anos, se pode convertir no centro de referencia, volvo a decir, pero sobre todo nun orgullo para todos os galegos e para todos os ourensanos. E non é de nada complicado, porque o primeiro que fixemos, sabe, o alcalde, cando empezamos con isto, foi plasmalo. E plasmamos un libro blanco, que lle chamamos. Un libro blanco é unha carta de intencións. Pero o libro blanco noso é así. O camiño está trazado e está dibuixado. A partir de aí, hai que seguirlo. Bueno, temos que rematar. Vou a dar 30 segundos, solamente 30 segundos para non deixalos así un pouco coa palabra na boca. 30 segundos a modo de epílogo para cada un dos intervintes para que digan o que estimen oportuno, xa para pechar este coloquio. Alcalde. Bueno, pois, primeiro agradecer a Xunta de Galicia que tuvera ben invertir unha cantidade maior de recursos en recuperar uns edificios que estaban en abandono, canto fácil sería coller un monte e empezar de cero hoxe con construcciones modulares e demais que sería moito máis sinxelo. Gracias polo exemplo que nos trasladan de estar orgullosos do noso patrimonio e recuperalo lá onde está abandonado. O segundo, a miña carta aos Reyes Magos, collo a pregunta que lle fixeron ao director, é que se en 5 anos desde o 19 fomos capaces de ter o que temos hoxe, que foi convencer as institucións, e que o sea xa eso dentro de outros 5 anos que se desenvolva o proxecto completo e que sea un orgullo para Galicia e para toda España. Miguel. Eu creo que iniciado xa o proceso, agora creo que corresponde que desde os representantes políticos, públicos, que ten a provincia de Ourense e que tamén, por que non, que hai en Galicia, tome conciencia da importancia deste proxecto que pode ser vital para algo que é unha lacra que nós temos en Galicia. E aquí é onde se pode dar solución a ese problema. Por lo tanto, todos atentos e todos empurrando. Manolecho. Pois nada, que prefiro que este centro psiquiátrico antigo
pero prestigioso a nivel internacional, sexa hoxe o que vai ser, e que non sexa, desde logo, un centro internacional de ocupas que destructores de todo o que encuentran. Vale. Manolo Rodríguez. Queres que che volvo a decir o que xa... O que queiras, pero en 30 segundos. Pois 30 segundos, bueno, pois de novo, con esa metáfora do muro que dixen antes, que non quería ser un cursi, pero creo que, sobre todo para a xente que nos está escoitando e vendo a través dos medios de comunicación, como sodes vos, que falan nunha linguaxe que entenden. O muro necesita pedras, o muro necesita xente, non somos os que colocamos as pedras, non somos esa xente. A aposta é a correcta, aposta por un dispositivo forte e aposta por Portoén como centro de referencia, reitero, para a formación e adestramento dese dispositivo que sea forte. Bueno, pues creo que se merece un aplauso os 4. Bueno, vamos a facer unha pequena pausa para o café e despois haberá unha visita guiada, precisamente como visita guiada, como preámbulo para saber o que nos vamos a encontrar. Os que non coñecen ou non coñecemos estas instalacións, vamos a ver pois un vídeo que prepararon os nosos compañeiros de Telemiño, sirve ademais como persoa que introduce as instalacións que aquí hai, Sandra Martínez, que é a xefa de Servicio de Extinción de Incendios en Ourense. Este edificio estáse empregando na actualidade para acoller distintas xornadas e actuacións formativas do Servizo de Prevención de Incendios Forestais. Está acudindo persoal de toda Galicia a distintas actuacións formativas. Aquí hai invertidos en torno a 5 millóns de euros. Este terreno onde estaba o hospital prácticamente era un bosque, un monte. Houbo que extraer cortar toda a madeira, extraela, leva unha pista perimetral todo ao redor do edificio, un peche perimetral, e despois, ademais das obras e das actuacións realizadas nos dous circuitos, na parte de atrás hai un punto de auga, e o propio edificio da lavandería tivo unha restauración onde se conservou a madeira estructural e se combinou coa pedra. A localización do edificio está nun entorno que nos permite unha gran visibilidade de todo o seu entorno, pero hoxe en día a detección funciona principalmente a través da rede de cámaras. Temos 34 cámaras na provincia que nos permiten visualizar casi o 100% do territorio. Ademais, existen os puntos de vixiancia. Aquí preto hai un xunto á base de helicópteros de Amerca, próximo a estas instalacións tamén. A idea era crear un gran centro integral de loita contra o lume, e hai proxectos para o resto das instalacións tamén, e se emprega todas as instalacións en simulacións de incendios, en manexo de fogo técnico. Todo o recinto ten case 35 hectáreas de terreno, e ademais de utilizar os dous circuitos, o de entrenamento de persoas e o de bombeiros forestais e o de vehículos 4x4, pois no resto das instalacións tamén se realizan sobre todo simulacros, preparación de lumes de interface urbano-forestal, etc. Estamos recibindo persoal de outros organismos e de outros países incluso. Este ano estuvo aquí a Unidade Militar de Emerxencias recibindo formación nas aulas pola mañá e pola tarde realizando prácticas nos nosos circuitos. Houve xa un grupo de bombeiros estonios que veu unha avanzadilla para preparar a visita, pero que van a estar 15 días durante o mes de agosto, que tamén teñen programado realizar nas aulas unha preparación teórica e despois unha preparación práctica no resto das instalacións, que en xeral, cando veñen, quedan sobre todo sorprendidos do circuito todoterreno. Por unha parte, por aprender a maneira de traballar do Servizo de Prevención de Incendios
de Galicia, que está considerado un dos millores de España, incluso de Europa, por outra parte, por as instalacións do propio centro. O circuito de todoterreno agora mesmo é quizás o mellor nesto de España. Aquí no Centro Integral de Loita contra o Lume contamos con dous circuitos que son pioneiros a nivel estatal. Un é o circuito para entrenamento de bombeiros, é un circuito que ten en torno a 1 kilómetro con distintos obstáculos, está preparado por persoal do noso servizo con formación en preparación física, e as distintas probas que ten están adaptadas ao servizo de incendios. Hai, por exemplo, unha proba que se chama Dalle o bate, que simula o emprego dun batelumes. E despois contamos con un circuito de entrenamento de vehículos todoterreno e motobombas. É un circuito que foi deseñado en conxunto cos irmáns Vallejo e con Álvaro Louro, e por o que está pasando todo o persoal do servizo a formarse en conducción de vehículos todoterreno e tamén de conducción de motobomba. O noso persoal está agrupado en distintas categorías. Hoxe en día o Servizo de Incendios traballa con varias aplicacións informáticas, polo que o persoal todo, tanto de campo como de oficina, este formado continuamente e actualizado nos procedementos e nas aplicacións, resulta fundamental. Moitas da formación que se dá no servizo ten unha parte presencial e unha parte online. Temos actividades tanto teóricas como prácticas. Entonces, a aula de informática resulta fundamental para acoller a parte de presencial das distintas aplicacións. Temos aplicacións que xestionan todos os incendios forestais. A aplicación principal que se emprega na xestión dos incendios na nosa comunidade denomínase Xeocode. É un sistema SIS propio do Servizo de Incendios, no que temos xeoposicionados todos os recursos. Tamén está integrado coa rede de cámaras de vixiancia e permítenos xestionar todas as alarmas de incendios que recibimos. Esta sala que temos aquí é unha sala multiusos onde se acollen distintas xornadas formativas. Por exemplo, recentemente houve unha xornada, un curso de formación para técnicos e axentes forestais de incendios de interface urbano-forestal. A parte teórica se realizou nesta aula e a práctica nas instalacións do CID. No sótano temos un office que conta con varias neveras, microondas e uns vestiarios, xa que aquí acude ou pode acudir a facer deporte no circuito de bombeiros forestais persoal de toda a comunidade autónoma. Entonces, teñen un lugar onde poder descansar, poder cambiarse, etc.
Bueno, continuamos ya en la fase final, en el tramo final de este Foro La Región y, bueno, corresponde ahora, digamos que el lado más institucional por parte de la Xunta y de la Conselleira de Medio Rural, María José Gómez Rodríguez. Hemos venido hablando durante toda esta mañana desde los afectos, desde los recuerdos, desde el viejo centro sanitario a lo que es un prometedor centro de loita contra o lume. Y, en definitiva, también las expectativas que se abren de aquí a un futuro en su vertiente de elemento de polo de desarrollo y de progreso para un núcleo del rural como es el concello de Toén. A modo de, digamos que de grandes síntesis o de grandes titulares, esos han sido los objetivos que nos han convocado y que nos han llevado en el día de hoy. Procede ya y a modo de clausura, pues cederle la palabra a la conselleira de Medio Rural, a doña María José Gómez Rodríguez. Por favor, conselleira, si es tan amable. Muchas gracias, presidente del Parlamento de Galicia, alcalde Ricardo González, director de la región, Sechu Pastoriza, director xeral da Defensa do Monte, Manuel Rodríguez, delegado territorial da Xunta de Galicia en Ourense, Manuel Pardo, Manuel Cabaleiro, psiquiatra neste centro, demais asistentes, moi bos días a todos e a todas. Cando unha entra neste edificio, que foi o primeiro lugar que visitei como conselleira do Medio Rural de xeito institucional, pois pódese palpar a súa historia. De feito, aquel día o primeiro que pedín foi que me deran unha volta por as instalacións para ver este sitio tan maravilloso que tedes aquí en Toén. Aínda que a nivel visual non se asemella pois aos seus usos iniciais como hospital, en certa medida, e se me permiten os sanitarios aquí presentes neste acto, podemos establecer certo paralelismo. De antigo, este era un espazo de coidado a doentes e hoxe estas instalacións son centro de referencia para os profesionais que coidan o noso monte, o corazón de Galicia. Todos os aquí presentes sabemos do alcance e da dimensión dos traballos realizados neste espazo inaugurado a finais do 23 e, por tanto, non me vou a deter en exceso en recordar pois todas as melloras que son visibles e que ascenderon a máis de 3,5 millóns de euros. Hoxe gustaríame determe na utilidade de contar cunha instalación como este Centro Integral de Loita contra o Lume e telo aquí en Toén, en pleno rural ourensán. Como é coñecido, este centro estáse destinando tanto á formación continua de bombeiros forestais como á instrución de novos profesionais. De feito, levamos neste ano xa pasado por aquí preto de 1.500 profesionais atendendo a eses cursos de formación, tanto persoal propio da Consellería do Medio Rural como da Unidade Militar de Emerxencias. Parece algo obvio concentrar nun mesmo punto a formación do persoal dedicado á loita contra os lumes forestais. Pero o que resulta máis obvio, ás veces, pois non é o máis común. E este centro de Toén normaliza o que prácticamente o resto de España é pouco habitual. O plan de formación do Goberno galego para os efectivos de prevención e extinción dos incendios forestais, arredor de 3.000 persoas, é unha clara aposta
44 novos puntos de auga que poñeremos en marcha este ano, novos que se suman a eses preto de 5.000 que xa temos, ou a nova base aérea transfronteiriza, moi preto daqui, en Verín o Imbra, que comezará a funcionar este verán. Investimentos tamén en medios materiais, moitos deles resultado dunha I+D+I realizada desde o propio Servicio de Incendios, como acreditan os Batracio, ou as 6 novas máquinas hidrostáticas polivalentes deseñadas dende o servizo que serven tanto para a prevención como para a extinción e que xa van a estar operativas nesta campaña. Ou investimentos en tecnoloxía. Este ano ampliamos esa rede de videovigilancia que vai permitir que cheguemos ás 177 cámaras en todo o territorio, 24 máis que o ano pasado, en 88 localizacións diferentes e que permiten cubrir o 85% do territorio de Galicia. Non só permite localizar un incendio de xeito inmediato, senón aos posibles incendiarios, e poñerse en marcha o operativo o máis axiña posible. Tamén no ámbito da tecnoloxía, nesta campaña instalamos móviles, tablets e a aplicación Xeocode Little nas motobombas do servizo, o que facilita, entre outras cuestións, información sobre a posición en tempo real dos medios dispoñibles. Todas estas melloras en equipamento e material son imprescindibles, por suposto, pero sen o persoal non serían de utilidade. Por iso, unha das melloras máis relevantes levadas a cabo nos últimos anos ten que ver directamente cos profesionais do servizo. Dos 3.000 profesionais que compoñen actualmente, 2/3 partes están traballando ao longo dos 12 meses, mentres que outro terzo restante o fai este ano 7 meses, un máis que no ano 23, e o fará ao longo de 9 meses para 2025. Por tanto, dende a Xunta de Galicia estamos comprometidos coa estabilización do personal de loita contra os incendios forestais, que son o corazón e a alma do dispositivo. Aínda que adquiren un maior protagonismo na temporada de alto risco, que se ven de iniciar o pasado 1 de xullo e chegará ata finais de setembro, como é costume, pois as súas tarefas son igualmente importantes ao longo de todo o ano. A prevención non é un traballo exclusivo deste persoal, toda vez que o 98% do monte está en mans privadas, pero sí é certo que o plan de prevención se integra no Pladiga e favorece o coidado e a protección do noso territorio. Dotado con máis de 41 millóns de euros, un 6% máis que o ano pasado, o obxectivo é xestionar máis de 60.000 hectáreas. Xunto coas accións máis tradicionais, unha das novidades contempladas neste documento é a posta en marcha dos chamados rabaños contra o lume. Trátase dun plan piloto que queremos desenvolver de cara aos próximos meses para fomentar o coidado da terra agraria mediante o silvopastoreo. Para esta acción gustaríanos empregar as razas autóctonas, posto que sabemos da súa adaptabilidade ao territorio e, ademais, sería unha boa fórmula para proporcionalas aos distintos asociacións que tamén teñen o monte xestionado. Nestas tarefas de prevención, a colaboración interdepartamental é fundamental. Por iso, gustaríame agradecer hoxe aquí, aproveitando este foro, a implicación das deputacións de Ourense e Pontevedra coas que temos senllos convenios. E tamén o compromiso xeral dos concellos, dado que están adheridos ao convenio entre SEAGA e a FEGAMP para xestionar a biomasa vegetal nas denominadas franxas secundarias, é dicir, aqueles terreos forestais que están preto dos núcleos de poboación e que é de vital importancia mantelos limpos de cara á prevención dos incendios. Sen dúbida, esta cooperación entre diferentes administracións é positiva para o territorio e as súas xentes e axuda a incrementar a sensibilización e a concienciación cidadá con respecto á problemática dos incendios forestais. Nos últimos anos temos avanzado moito nesta concienciación, traballando cos máis pequenos dende os colexios, con charlas nas parroquias de alta actividade incendiaria,
Pero un dato segue sendo certo. A maior parte dos incendios, un 75%, seguen a ser intencionados. Unha porcentaxe que chega ao 90% no caso de algúns municipios. Así que é unha labor na que aínda nos queda moito traballo por facer. Todos compartimos que o mellor lume é aquel que non comeza, que non se encende. Se ben é certo que é moi difícil baixar a incidencia a cero, si é xusto recoñecer a evolución en positivo na última década, tanto a nivel de lumes rexistrados como de superficie queimada. Hai 30 anos, cando comezou a andar o servizo, era impensable que un incendio estivera por debaixo das 10 hectáreas. Hoxe ese dato é a media do último decenio. E en boa medida é así pola rápida resposta e coordinación na actuación do dispositivo galego. Pero, do mesmo xeito e con motivo en parte do cambio climático, tamén rexistramos vagas de incendios máis complexas como a ocorrida no ano 22. Non me corresponde a min determe na explicación técnica destes episodios, pero o que si lles podo garantir é o férreo compromiso do Goberno galego cos traballos de prevención e loita contra o lume, a través dunha estratexia que se mellora e amplía cada ano e que seguiremos impulsando. Por iso, de cara ao ano que ven, crearemos tamén 50 novas áreas cortalume que abarcarán 5.000 hectáreas de superficie e é a nosa vontade aprobar canto antes a Lei de Loita Integral contra os Incendios Forestais. Estas medidas enténdense nun contexto xeral de políticas que apostan pola planificación, ordenación e xestión do noso monte, así como polo desenvolvemento productivo da terra. Falamos, por tanto, dunha estratexia de 360 graus baixo o obxectivo final de lograr un rural coidado e productivo, que é un dos nosos eixes estratéxicos de traballo. Un rural coidado e productivo que se traduce en case 1,5 millón de hectáreas de bosques no que predominan as frondosas. O 22% do valor productivo da superficie forestal de España está no territorio galego. Unha cifra que simplifica o noso potencial tamén de cara á industria. Un rural coidado e productivo é un cortalume natural. E, por suposto, un rural coidado e productivo que se reflicte na terra agraria traballada. Non hai mellor imaxe de Galicia que ese verde, en diferentes tonalidades, que representa o monte e o campo. Os nosos agricultores e gandeiros axudan a coidar esa imaxe. Debemos ser áxiles á hora de facilitarlles o acceso á terra, sobre todo poñendo a producir aquela que está abandonada ou infrautilizada. Por iso, un dos compromisos que asumimos de cara aos próximos anos é axilizar ao máximo os procesos abertos de concentracións parcelarias, reestructuracións, que conxuntamente supoñen máis de 100.000 hectáreas. E tamén apostaremos por aqueles instrumentos amparados na Lei de Recuperación de Terra Agraria que permite ser útiles e áxiles nesta mobilización, como poden ser as permutas de especial interés agrario ou as agrupacións forestais de xestión conxunta ou os polígonos agroforestais. De feito, o primeiro polígono que este mesmo ano sairá a concorrencia pública, en breve, para que os interesados poidan alugar ou comprar fincas, está aquí na provincia de Ourense, en Oimbra. Do mesmo xeito que tamén están as 3 primeiras agrupacións forestais de xestión conxunta impulsada por asociacións sen ánimo de lucro conformadas polos propietarios dos outos. Falo de 2 en O Bolo e a de Parada de Sil. Estes fitos, como xa dixen nalgunha ocasión, anímanos a seguir apostando por este tipo de ferramentas que contribúen a ter o noso rural productivo e facelo tamén atractivo para as xeracións máis novas. Pois non podemos ignorar que unha das maiores problemáticas que atravesan moitos sectores, pero por suposto tamén o sector primario, é aquela da remuda xeneracional. De aí que desde esta Consellería esteamos elaborando un plan amplo, transversal e ambicioso para favorecer esa remuda e incorporación dos nosos mozos
ao eido rural. E remato e fago agradecendo á región o desenvolvemento deste foro que di moito do seu compromiso co rural ourensán en particular. O rural inunda o día a día das novas que se recollen neste xornal, o que permite poñer o foco e darlle protagonismo ao local. Desde o rural de Toén, desde este centro integral de loita contra o lume, Galicia achega a súa mirada local a un problema global como son os incendios forestais. Faino dende a experiencia, dende a profesionalidade e dende o bo facer. Nesta liña, comprométome a seguir traballando á fronte desta Consellería. Moitas gracias. Gracias, conselleira. María José Gómez, de Hospital a Centro Integral de Loita contra o Lume, ejemplo dinamizador en el medio rural. Es el motivo que nos ha llevado hoy aquí. Dos profesionales de la psiquiatría, un alcalde, un técnico de la consellería, y recogiendo pues una reflexión que se quedó en una pregunta sin poder hacer por parte del director de Sechu Pastoriza, una reflexión útil, y es qué puede haber o qué conexiones o cuál es la línea fina o gruesa entre la psiquiatría y también la actividad incendiaria. Pero quedará evidentemente esa pregunta o esa reflexión para próximas situaciones o informaciones o elementos de carácter divulgativo o de debate. Gracias a la consellera María José Gómez Rodríguez. No quiero olvidarme también de nuestra mecena en la visita guiada de Sandra Martínez, jefa de servicio de extinción de incendios en Ourense. Y, por supuesto, gracias a nuestros 4 ponentes, a nuestros 4 intervinientes que nos han acompañado durante toda la mañana. Gracias a Miguel Santalices, presidente del Parlamento. Muchas gracias, Miguel. Gracias a Manolecho Cabaleiro, psiquiatra, y cuya historia vivencial y profesional está muy ligada a estas instalaciones. Gracias a Manuel Rodríguez, director xeral de Defensa do Monte. Y muchísimas gracias también al alcalde que nos ha acogido también estas dependencias que forman parte del compendio de usos públicos y de utilidades y de servicios públicos que presta el Concello de Toén. Gracias, Ricardo. Y a todos ustedes, los presentes, también muchísimas gracias por habernos hecho compañía, y a los que nos ven a través de laregion.es y de Telemiño, muchísimas gracias y será hasta una próxima ocasión. Para ser algo en el mundo necesitas haber estudiado en New York, vivido en Berlín, trabajado en Tokio y protagonizado alguna película de Hollywood. Si no, no existes. ¿Qué prefieres ser? ¿Cabeza de rato ou cabeza de león? La región, afiando teu inconformismo dende 1910.